Ola, Gerardil, benvida, Lina Clara. Moitas grazas por convidarme. Gracias por atender a chamada deste podcast. Comezo preguntándote por a actualidade, pregúntoche polo confinamento perimetral da Mariña, 71.000 habitantes confinados nesa comarca de Galicia. Como ves a situación? Está baixo control? Nos vémola con bastante preocupación, non? Tamén polas noticias que imos tanto lendo na prensa como as informacións que nos van trasladando a xente do BNG que está ali na Mariña, desde os concellos, e vemos, primeiro, que non está baixo control, non hai máis que ver que o goberno, o propio presidente, o día antes de decretar o confinamento, dicía que estaba todo baixo control e despois vimos como iban medrando eses positivos e como se tomaba a decisión de illar 14 concellos desta comarca. E despois o que estamos vendo e percibindo desde o BNG é que a Xunta de Galiza está botando balóns fora, pasouse durante a primeira onda da campaña botándolle a culpa ao goberno español de absolutamente todo e agora dá patadón para baixo, non? Obriga de alguna maneira aos concellos a asumir unha responsabilidade para que non teñen nin competencias nin medios, porque un concello non pode xestionar unha pandemia. Nós o que estamos seguindo os acontecementos moi de primeira man, e tamén quero lanzar unha mensaxe de tranquilidade dentro da preocupación para que, as persoas que están illadas neses 14 concellos leven o mellor posible esta situación, que cumpran con todas as recomendacións que van sinalando as autoridades sanitarias, e esperemos que pouco a pouco a situación se vaya controlando, que vaya mellorando, pero para iso tamén necesitamos que o goberno galego asuma a súa responsabilidade e actúe con uns protocolos claros que de momento tampouco se coñecen. Por que pensa que se impuxeron 5 días de confinamento? Eu a verdade é que foi unha das cousas que máis me sorprendeu. Non entendo como en 5 días se pode tomar unha decisión cando sabemos polos distintos estudos científicos que foron saindo, máis a experiencia que traemos dos últimos meses, que o período de incubación do coronavirus está entre 11 días aproximadamente, o que nos leva sempre a implantar fases progresivas de 15, de 2 semanas, para poder ir vendo a evolución deses contagios e dos distintos focos. Eu non entendo máis alá dun criterio electoral que se marcasen eses 5 días para levantar, supostamente, veremos o que acontece despois, esas medidas de restricción e de illamento dos 14 concellos o día antes das eleccións. A verdade é que eu non entendo que criterio científico está seguindo o goberno da Xunta de Galicia, e por iso desde o BNG insistimos moito en que se fagan públicos os protocolos e todas as pautas e criterios que manexan para tomar esas decisións. Cal é a proposta do BNG principal con respecto ao peche de Alcoa, que vai levar, que esa empresa anunciou que vai levar a cabo o despedimento de 534 empleados, 2.100 do total da plantilla? Cales son as propostas do BNG para remediar ou para realizar estes despidos? Nos dixémolo desde o primeiro momento que despois de que Alcoa tomase a decisión de marchar, a única solución posible para evitar o peche e, polo tanto, para garantir o mantemento dos casi 1 milleiro de postos de traballo, porque Alcoa directamente toma a decisión sobre 534, pero hai unhas empresas auxiliares que non teñen outro traballo nin cumpren outra función máis que suministrar servizos a Alcoa, así que falamos prácticamente dun milleiro de persoas. A única garantía agora mesmo é unha intervención pública. Nos dixémolo desde o BNG, dixo ademais Ana Pontón en moitas ocasións, e eu mesma tamén, que hai que ir a un proceso de nacionalización coa participación pública tanto da Xunta de Galiza como do goberno do Estado, porque non podemos permitirnos nin podemos aceptar que algo tan estratégico e tan fundamental como é para o noso país, non só para a comarca da Mariña e a provincia de Lugo, sino para o conxunto de Galiza, perda un sector estratégico como é a produción de aluminio primario, que é un material do futuro, ademais, e que temos que garantir que sigan as cubas funcionando, que siga a actividade productiva funcionando e, por suposto, que se manteñan os postos de traballo. E agora estamos nese punto no que o intervención pública, nacionalización da fábrica ou peche. Hola, ya. Sí. Sí, perdona, perdí que se cortara, sí. Decías, o negado aposta por intervención pública, decíasme ao final, verdad? Sí. Ben, pregúntoche polo caso Dina, o
roubo, o presunto roubo da tarxeta a Dina Busselham, que foi asesora de Pablo Iglesias. Nese momento, o roubo parece ser que se produciu presuntamente por o que chaman, deus en chamar as cloacas do Estado, o comisario Villarejo, entre outros nomes implicados nese caso. Agora, a investigación judicial parece que comeza a sinalar xa non como prexudicados, xa non como víctimas, senón como presunto implicado a algúns membros de Podemos, incluído o vicepresidente do goberno Pablo Iglesias. Cal é a responsabilidade política do vicepresidente do goberno nesta trama, por chamar de algún modo? Pois a verdade é que non estou seguindo moito o caso, si que vin así nas redes sociais algún chío e algunha información xornalística, pero a verdade é que estamos moi centradas na campaña electoral aquí en Galiza e descoñezo os detalles da investigación e como está sucedendo todo, entón tampouco quero pronunciarme sobre algo do que non teño idea. En todo caso, non, o que levamos visto nos últimos anos referido a esas cloacas do Estado das que falabas, o que levamos visto nos últimos anos no Estado español é que está supurando, non, moitas estructuras do Estado que foron creadas, bueno, pois con finalidades ilícitas en todo caso, non? Esa policía política da que se falou tantas veces, ou os GAL recentemente con esas publicacións dos papéis da CIA respecto da presunta implicación de Felipe González na creación desa estrutura e o mantemento desa estrutura paramilitar para matar xente no País Vasco, que quizáis non somos de todo conscientes da gravidade da situación. Eu creo que o Estado español necesita unha profunda rexeneración e creo que, ademais, nese sentido, as forzas políticas, o soberanismo das nacións en Estado xogamos un papel fundamental para rematar con iso, non, para romper con un réxime que ven desde moi atrás. Segundo as enquisas, o BNG estaría en disposición de disputar ao Partido Socialista de Galicia a segunda posición. A maioría das enquisas danlle ao terceiro posto a vosa candidata, Ana Pontón, pero sinalan que está, digamos, preto de disputar o liderazgo da oposición ao candidato do PSDG, Gonzalo Caballero. Cal é o obxectivo do BNG nestas eleccións deste domingo? O obxectivo do Bloque é facer historia, levámoslo dicindo toda a campaña, facer historia e ter a primeira muller feminista e nacionalista na presidencia da Xunta. Ese é o noso obxectivo nesta campaña e creo que con toda a prudencia que debemos coller sempre as enquisas, porque as enquisas son, e a que vale a do día das eleccións nas urnas, cando as galegas e os galegos se pronuncian, nós o que vemos é unha tendencia clara á alza, que estamos medrando, que ademais somos a forza política que maior crecemento rexistra, xa o viñamos testando nos últimos procesos electorais, e o que vemos é que o BNG é a forza política que está a xerar ao redor do proxecto político nacionalista pois unha maior corrente de ilusión e de simpatía, e estes días que nos quedan nesta recta final de campaña intentaremos multiplicar o noso traballo para chegar a máis persoas, para dar a coñecer a alternativa política do BNG, porque temos un proxecto de futuro para este país, temos un proxecto serio, somos unha forza política honesta que defendemos ali onde estamos os dereitos das galegas e dos galegos, facemos valer os intereses deste país e eu creo que iso imos notar o próximo 12 de xullo nas urnas. Todos os estudios sociolóxicos publicados hasta hoxe sinalan que Alberto Núñez Feijóo vai revalidar a maioría absoluta ao fronte da Xunta de Galicia, sería a cuarta consecutiva. Cal é a alternativa a Alberto Núñez Feijóo? Cal é o candidato ou a candidata alternativa á presidencia da Xunta de Galicia? Sería Ana Pontón? Sería Gonzalo Caballero? Sería Antón Gómez Reino? Nós estamos convencidas de que a alternativa é Ana Pontón. Si queremos de verdade que as cousas cambien neste país, e eu creo que hai milleiros de persoas en Galiza que efectivamente queren cambiar as cousas, deixar atrás estes 11 anos de maiorías absolutas do Partido Popular e abrir un tempo novo, quen ten que liderar o próximo goberno da Xunta de Galiza é o BNG con Ana Pontón na presidencia, porque somos a garantía dun goberno cas mans libres, sen mans atadas, que única e exclusivamente temos como obxectivo defender os dereitos das galegas e
dos galegos e un proxecto transformador para mellorar pois as condicións de vida da xente que vive e que traballa neste país. Ademais, creo que un grande aval do noso traballo son os gobernos municipais onde estamos, como Pontevedra, por exemplo, que son proxectos de futuro para este país, que melloran as condicións de vida das veciñas e dos veciños e que ademais teñen un recoñecemento non só dentro de Galiza e dentro do Estado, sino a nivel internacional. Foi detido o 12 de febreiro Emilio Lozoya. Recentemente foi extraditado a México. Este señor foi director de Pemex na época na que chegou a acordos ca Xunta de Galicia entre o ano 2012 e 2016. Chegouse a diferentes acordos, entre eles a venda do 51% do astillero de Vigo, Hijos Barreras. Chegouse ao acordo para realizar 2 hoteles, un en Barreras, outro na Bantia, e firmouse outro contrato por 20 remolcadores que finalmente non se levou a cabo. O presidente da Xunta de Galicia, en funcións, Alberto Núñez Feijóo, será imputado por esta detención de Emilio Lozoya. Acabará na imputación do presidente Feijóo? Eu a verdade é que non podo adiantarme a como vayan os procesos xudiciais, menos aínda cando é un proceso xudicial aberto noutro país. En todo caso, nós, cando coñecíamos esa imputación e a orde de extradición contra Lozoya, o primeiro que fixemos desde o BNG foi impulsar unha solicitude de comparecencia do presidente da Xunta de Núñez Feijóo no Parlamento de Galiza para que dese a cara, para que dese explicación sobre o que estaba acontecendo e sobre os procesos abertos por presunta corrupción contra esta persoa e outros directivos de Pemex en México. O Partido Popular vetou esa comparecencia, non? Eu creo que con todo o que se foi coñecendo progresivamente a través dos medios de comunicación, fundamentalmente tamén os medios mexicanos, polo menos as galegas e os galegos merecen que quen foi responsable político neste país durante tanto tempo e que ten, ademais, fotografías abondas da súa relación con esta persoa e sendo, ademais, parte do proceso de investigación os contratos que Pemex asinou aquí en Galiza, polo menos o mínimo que se pode pedir é que se compareza na Cámara e se dean explicacións a todas as galegas e a todos os galegos. O que sabemos é que todo o que se viviu ao redor de Pemex aquí en Galiza, máis alá da cuestión xudicial, foi unha grande bomba de fume naquela precampaña, lembremos, do ano 2012, non? Donde se prometían, como ti lembrabas agora, pois grandes contratos, moitos barcos que se ian construir e que despois non chegaron a ningún sitio, nunca chegaron a materializarse eses contratos. Nós o que vemos é que aí hai polo menos moitas sombras que deben ser esclarecidas, na parte xudicial, por suposto, pero iso segue o seu camiño, pero tamén creo que é momento de pedir responsabilidades políticas, polo menos desde o BNG, independentemente do que aconteza a partir do 12 de xullo, seguiremos insistindo en que se asuman esas responsabilidades e cando menos se dé a cara diante das galegas e dos galegos para dar explicacións do que pasou neses anos aquí en Galiza. A deputada no Congreso dos Deputados de Vox, Macarena Olona, afirmou nunha entrevista recentemente que en Galicia, digo que o que dixo ela, non? En Galicia votar ao BNG ou ao PP é o mesmo, é absolutamente indiferente, posto que os dous teñen un proxecto nacionalista para Galicia. Bueno, eu, de verdade, creo que esa señora descoñece absolutamente este país, non? E esa forza política que comentas, creo que estes días deixou moi claro que non ten nada que ver con Galiza, todo ao contrario, que están vindo aquí a este país en campaña electoral para insultar a todas as galegas e a todos os galegos, para atacar as nosas institucións, a nosa historia, figuras históricas queridas por todos os galegos e todas as galegas como son Castelao, e que non se merece absolutamente nada. E eu creo que nas urnas o próximo 12 de xullo vai quedar claro que esa forza política de extrema dereita que única e exclusivamente se basea en discursos de odio non vai ter ningún apoio entre as galegas e os galegos, como ven pasando nas últimas eleccións. Hai que lembrar que esa forza política non ten ningún concelleiro nin concelleira, non ten ningún representante no Parlamento galego e que non representa en absoluto a este país e a este pobo, non? Somos un pobo profundamente democrático, somos un pobo que non basea os seus proxectos políticos no odio, sino
todo ao contrario no amor. Bueno, eu creo que o único que teñen é unha estrategia de provocación para intentar centrar a campaña electoral alrededor deles, pero creo que o mellor que se pode facer, que ademais o proverbio popular deste país xa non lo deixa moi claro, é que o mellor desprezo é non facer aprecio e deixalos que sigan ladrando, porque entón o que quere decir é que os demais cabalgamos. E se atacan ao BNG é porque saben que é a forza política que lles planta cara, que somos o seu dique de contención e que non imos deixar que veñan a este país a atacar as galegas e os galegos e moito menos as nosas institucións, o noso autogoberno e a historia deste país tan rica e tan humanista. A alternativa Núñez Feijóo é un tripartito entre PSDG, veremos a orde, non? Do que sae das urnas, pero entre o que se nas enquisas é que sería o segundo PSDG, o terceiro o BNG, moi preto, por último a cuarta forza política con representación parlamentaria sería Marea Galeguista. Ese tripartito é a alternativa a Núñez Feijóo? Eu creo que os gobernos decídenos os galegos e as galegas nas urnas, non? E veremos cal é o resultado da vontade popular unha vez que se produzan as eleccións, e a partir de aí pois teremos que tomar as decisións correspondentes. O BNG creo que tendemos moitas veces que temos primeiro capacidade de liderazgo para asumir a presidencia da Xunta de Galiza, ese é o noso obxectivo fundamental, pero tamén unha capacidade moi grande para dialogar, para chegar a acordos que beneficien a este país. Veremos cal é o resultado e a partir de aí xa falamos de cales son as posibilidades de goberno, pero a mí tampouco me gusta adiantarme para non condicionar tampouco o resultado. Creo que as galegas e os galegos teñen que ir votar en liberdade. Eu pídolles a confianza no BNG, porque temos un compromiso con este país e capacidade suficiente con Ana Pontón á fronte para liderar o próximo goberno. Recentemente nun artigo publicado no diario.es, o profesor da Universidade de Santiago de Compostela de Ciencia Política, Antón Losada, comparou a Ana Pontón, a líder do BNG, con Anxo Quintana. Dixo que, bueno, pues, comparounos ao trazar o perfil da candidata Ana Pontón, comparounos, pues, veu neles certas similitudes. Non sei cal é a tua opinión ao respecto desa comparación entre Anxo Quintana e a vosa candidata na actualidade, Ana Pontón. A mí as comparacións non me gustan en exceso. Creo que ademais Ana ten unha personalidade moi propia, non? E creo que tocou ademais vivir unha época complicada para nós, non imos ser nin fuxir da realidade que levamos vivindo nos últimos anos. Eu creo que a organización está moitísimo máis madura despois de todo o que levamos vivido, e que Ana Pontón impregna un selo propio que non víamos en ningún dos anteriores líderes do BNG. Eu non faría comparativas con outras persoas, máis alá do recoñecemento sempre a todas e cada unha das que fixeron parte deste proxecto político, fose nos seus órganos de dirección ou na militancia de base, pero creo que estamos nun ciclo novo, nun tempo completamente novo, e que Ana ten un selo propio, non? Unha marca de personalidade moi propia que foi a que permitiu pois sacar ao BNG da situación na que nos atopábamos nos anos anteriores e poñernos na situación a que estamos hoxe, non? Que estamos en disposición de liderar o novo goberno da Xunta de Galiza, e iso tamén en boa medida é un resultado de todo o traballo da organización, pero moi especialmente do de Ana Pontón como portavoz nacional e como portavoz tamén do grupo parlamentario, e hoxe como candidata á presidencia da Xunta. Preguntábache para Anxo Quintana porque foi o vicepresidente da Xunta de Galicia naquel bipartito entre Emilio Pérez Touriño e o que falábamos Anxo Quintana, foi candidato do BNG á presidencia da Xunta de Galicia en 2 ocasións. Na primeira conseguiron sacar adiante ese bipartito entre Emilio Pérez Touriño, o PSDG, e Anxo Quintana, o BNG, era o vicepresidente do goberno da Xunta. Explico, por se alguén que nos escoita non recorda, pois por iso te preguntaba por a comparación do profesor Antón Losada entre Anxo Quintana, que era candidato naquele momento e foi vicepresidente da Xunta, e a actual candidata Ana Pontón. Sí, efectivamente, unha persoa ademais moi importante que recentemente
ademais volveu a amosar unha vez máis o seu apoio ao BNG conxuntamente con outras moitas persoas que onte mesmo publicaban un manifesto, por dicirlo de alguna maneira, de apoio á candidatura de Ana Pontón e ao proxecto do Bloque Nacionalista Galego para estas eleccións, e tamén quero aproveitar porque son persoas moi diversas que veñen, en algúns casos, mesmo de tradicións políticas distintas, neste caso a miña ou a do propio BNG. Eu quero agradecerlles tamén esa mostra de apoio que de alguna maneira tamén evidencia como o BNG sigue sumando apoios desde sectores da sociedade moi diferentes, e Anxo Quintana tamén estaba entre esas signaturas. Temos que ir rematando, xa te preguntei por todos os temas de actualidade, igual que os outros entrevistados. Fagoche unha última pregunta que estou facendo ao resto de convidados neste podcast especial das eleccións. Olalla Rodil, cales son os dous motivos para que a xente se decida por votar este domingo polo BNG? Eu creo que hai dous fundamentalmente que son os que máis valor poden ter. O primeiro é a posibilidade, como dicía ao comezo da entrevista, de facer historia, non? E conseguir que a primeira muller nacionalista e feminista teña a presidencia da Xunta deste país. E a segunda ten a ver co proxecto político do nacionalismo para Galiza. Eu creo que necesitamos romper con tantos anos de sumisión a Madrid e esa garantía de que poñemos á fronte da Xunta de Galiza e á fronte do goberno galego a unha forza sin ataduras, coas mans libres para defender en calquera espazo, sexa diante de Madrid ou diante de Bruselas, os intereses de Galiza e das galegas e dos galegos, é o BNG. Eu creo que é tempo de que nos fagamos valer como pobo, porque ademais vénsenos en riba un contexto complexo en termos sanitarios, en termos económicos e sociais, como a crise que está por vir provocada polo coronavirus, e necesitamos iso, un proxecto de futuro que saque toda a potencialidade que ten este país, que é moitísima, e para iso necesitamos ter á fronte do goberno a unha forza política que acredite primeiro neste país e despois que teña ese proxecto de futuro para as galegas e para os galegos, que temos o dereito a construir un país mellor, máis xusto, máis forte, máis vivo, máis dinámico, máis moderno, máis innovador, e temos talento abondo para facelo. Só necesitamos creer un pouquiño máis en nós. Eu creo que este 12 de xullo imos ser capaces diso, de abrir un novo ciclo político que este liderado polo BNG e que as cousas empecen a cambiar para mellor neste país. Olalla Rodil, moitas gracias por atender a chamada de Línea Clara. Sorte no que quede de campaña, sorte para o domingo, e que o que saia das urnas sea para ben dos galegos. Efectivamente, moitas grazas a vos pola conversa.